Feijóo destaca o compromiso coa atención primaria, con 24 centros de saúde novos ou renovados nesta legislatura. Salienta que 5 destas infraestructuras, a de Barbadás, Pontedeba, Culleredo, a Capela e Ares, están en funcionamento. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou o seu compromiso coa atención primaria, con 24 centros de saúde novos ou renovados nesta legislatura, dos cales 5, Barbadás, Pontedeba, Culleredo, a Capela e Ares, xa están en funcionamento. Durante unha visita ás instalacións do novo centro de saúde de Ares, Feijóo destacou en relación aos 19 centros restantes que preto da metade están xa en marcha ou en fase de licitación, xa en construción os de Gondomar, O Milladoiro, Alaracha, Estrada e Illa de Arousa, en fase de licitación Narón, Paderne de Allariz, Salceda de Caselas e Pereiro de Aguiar, en redacción os proxectos de Melide, Bouzas e o Centro Integral de Saúde do Barrio da Residencia de Lugo, pendentes de licitación os do Sabiñao e Pazos de Borbén e pendentes de recibir a cesión de terreos para os centros de saúde Caldas de Reis, Lalín, Moaña, Cangas e Santa Lucía na Coruña. Decía que queremos facer 24 centros de saúde nesta legislatura, 5 deles xa están finalizados e nos quedan 19. E quixera dar, por suposto, pues, balance o compromiso de legislatura nos novos centros de saúde. Dos 19 que nos restan, 5 están en construcción, 4 están en licitación, 3 se está redactando o proxecto, 4 están pendentes de licitación e outros 5 estamos pendentes de recibir o solar axeitado por parte do Concello para poder posteriormente construir o centro de saúde. Logo de precisar que dende o 2009 o Goberno galego investiu máis de 66 millóns de euros en construir, ampliar ou mellorar este tipo de infraestructuras, Feijóo aseverou que nesa aposta por un sistema sanitario público máis próximo e áxil estánse a impulsar tamén iniciativas como a plataforma Telea, que permite a monitorización e seguimento a distancia dos pacientes crónicos dende o seu domicilio ou o fogar digital que permite controlar certas variables do paciente dende a súa casa. Así mesmo resaltou que a comunidade conta hoxe cun 7% máis de médicos de familia traballando en atención primaria dos que había en 2008. 2.601 profesionais. O presidente da Xunta concluiu a súa intervención afirmando que o goberno galego seguirá comprometido cunha política útil, que xere benestar e crecemento e cun sistema sanitario áxil, moderno e eficiente, cunhas infraestructuras máis espazosas, equipamentos de última tecnoloxía e con máis melloras na xestión sanitaria. Sobre este punto aseverou que todos estes obxectivos son posibles grazas ao traballo e compromiso dos profesionais do Sistema Galego de Saúde, que fan posible que as listas de espera se manteñan nos seus mínimos históricos e que o 90% dos galegos estean satisfeitos coa atención que ofrece o Sergas, tal e como reflite o barómetro sanitario do ano pasado.